Boiro conta cun novo partido que se presentará ás próximas eleccións do 22 de maio, liderado por Javier Chouza e sedil do Partido Popular de Boiro, baixo as siglas UP Boiro. Unión Popular de Boiro nace como un partido independente de ámbito local formado por un equipo novo e xoven, co fin de ofrecer a Boiro un cambio de rumbo para formar unha cidade do século XXI. A nova formación política foi presentada por Javier Chouza, que compareceu acompañado de parte da directiva, a politóloga Sonia Teijeiro, a empresaria Yolanda Cadaval e o traballador dunha planta de formigón José Manuel Saavedra. Está creado para representar e defender os intereses de todos os cidadáns de Boiro por igual, cas premisas de independencia política, honestidade e transparencia. Unión Popular de Boiro só depende dos intereses dos veciños de Boiro, nada máis, ni de intereses particulares, ni de intereses políticos nin personales. Unión Popular de Boiro propón un cambio de rumbo para realizar unha xestión transparente e austera, sobre todo dadas as circunstancias actuais de crisis económica, e o que pretendemos é priorizar as actuacións para conter o gasto. Entre os seus obxectivos sociais está a mellora da calidade de vida e a potenciación do comercio e a industria. As eleccións serán ben disputadas neste concello, onde goberna na actualidade un bipartito. A necesidade de poder ter que formar pato novamente, UP ten clara a súa inclinación, aínda que non descarta outras opcións, dependendo de como quede o taboleiro o 22 de maio. Hai moitas formas de facer eso. Por exemplo, non hai por que facer un pacto. Nós, como lista independiente, podemos facelo con calquera. Eso que quede claro. Estamos abertos a calquer opción, con calquer grupo. Pero hai unha cousa importante. O que ocurre é que as listas, según os concelleiros que teñan despois, o que hasta ahora se facía era facer un pacto de goberno que duraba toda a legislatura en boa relación. Pouco máis se deu a coñecer esta mañá, xa que a lista formada por xente nova con ganas de traballar, a maioría delas en experiencia política, será presentada cando se faga pública a convocatoria das eleccións. Mentres tanto, Chouza e o seu equipo iniciaron os contactos con distintos colectivos do municipio para darse a coñecer e coñecer tamén as inquietudes dos veciños.